Tres modas novas que nos chamaron a atención esta semana no portal de Mancomún e un rápido repaso do boletín e podcast publicado. Empezamos a semana falando do Call for Papers para a oitava xornada de usuarios de R en Galicia, organizada pola Asociación Melisa, xornada para promocionar o coñecemento da linguaxe estatística R e as súas aplicacións, así como proporcionar un punto de encontro para todas aquelas persoas interesadas en intercambiar as súas experiencias e atopar colaboracións do resto da comunidade. Comentamos as novidades de Proton VPN, que agora podemos usar de forma máis sinxela a través dunha interface gráfica en GNU Linux. Avisamos da publicación da guía de LibreOffice Draw 7.1. Con LibreOffice Draw podes crear calquera cousa, desde un bosquexo rápido ata un plano complexo e diagramas. Francia recoñece o software libre no seu Plan Nacional de Ciencia Aberta 2021-2024. Recolle varias iniciativas destinadas a aumentar o alcance dos principios da ciencia aberta e, por primeira vez, inclúe o software libre como un componente crítico da investigación científica que debe ser recoñecido e apoiado. E rematamos a semana contando as novidades que trae Peer2B 3.3, como por exemplo a posibilidade de crear unha páxina de inicio personalizada para cada instancia de Peer2. Foi publicado o Boletín de Software Libre para o sector empresarial. O proxecto destacado deste mes é Zential, unha solución para a xestión da túa infraestructura TIC. Continuamos a serie sobre Inteligencia Artificial e Mancomún Podcast, esta vez contando con Valentina Alpuín como invitada, actualmente realizando o Máster de Dereito Digital e Inteligencia Artificial da Universidade da Coruña. Con Valentina falaremos de Inteligencia Artificial e Patentes. Ata a próxima semana!